segundo pase. O Antroido tamén existe na Ribeira Sacra. En Parada de Xin atopamos con esta comparsa que ten de nombre Anxeu, que eu había visto fai un momento por aí, e o ruido e o sonido espectacular. Vamos! Hai maiores e isto é Queixamán. E agora dedícame un minuto, que a ti coñezo que ti a mí no, claro, non son tan famoso como ti. Preséntate, tío. Ruso Queima. Vale, ves como sabía eu que era, é pequeno de carallo. É que este grupo que fai? Este grupo acabamos Porque eu vino a ti cun traxe que parece unha cousa que non é deste mundo. Vimos dúas cosas diferentes. Non estamos grabando un vídeo sobre a Ribeira Sacra. Vale, que é música New Folk. Estamos promocionando a zona, un vídeo. Eu sigo en Facebook, eu sigo Soar con la Bella. Ah, sí, de Soar. ¡Hombre! Entón vim pola Ribeira Sacra escapando dos Antoidos. Pero claro, hai Antoidos en toda a aldea que vas, encontras o Antoido. É que nós non íamos a gravar nada disto. Vimos de gravar aí do Balcón de Madrid, sí, co director de Vigópolis. Estivemos nós tamén no Foxo do Lobo que hai ali, porque é un elemento... Pois, ti sabes que a mí me gusta encontrar estes sitios do país Fabián! Que non sabe. Ven hasta ali que te presento. Pois sigue grabando porque... Pues estamos facendo un vídeo de promoción, gravamos en Matacás, tamén aquí no Balcón de Madrid. Eu vou ir un luns ao Oso da Pobra. O Oso da Pobra, temos que ir hasta lá. Pois eu vou ir un luns, sería facer pouco, porque me parece un carnaval. A que hora vas a ir? Eu vou estar por ali ás 5 da tarde, empezo. Pois nos vemos ali. Porque eu conozco moito do Caurel, parece un lugar fascinante, igual que a Ribeira Sacra. Entonces, Salcedo é un pueblo que de inverno non hai nadie. E ver que alguén é capaz de manter algo... Espera que me falta na cama. Fabián, encantado. ¿Qué tal? Estamos grabando, así que sonríe a cámara, Eso é a marca da bella. Esto é telerealidad. Vale. No, estaba buscando a cámara, que non sei. No, a cámara ten a rapaza porque así por aquí non colle sonido. Pois nada, estamos facendo promoción da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, un vídeo que presentaremos dentro de 15 días. Presentaremos aquí no castelo de Castro Caldelas. Pois, cando si así, podesme mandar... Mandas unha invitación? No, esa hai que pagar, se paga, pero mandas no mailing mismo que ti lle mandas, porque a mí me gusta as cousas do noso país. Entón, as cousas do noso país é recoller estas cousas, que a veces non salen no telediario. E aparte do traballo que ti faz todo. Eu paso tempo. Sí, pero non, hombre, eu a veces te sigo por aí por o Facebook e me encanta... Paso tempo. Joder, sigo bastantes cosas túas, porque a veces me axudan para documentarme. As túas fotos. Un día me chamaron, me chaman moitas veces de alguna produtora de televisión. E digo eu, un día me invitou a comer o director dunha produtora importante. E me dice, pero isto non me evita comer. Joder, se te debía de ter en plantilla, cada vez que temos que buscar exteriores, e manda a redactora, chama a Xan, é que che diga moitas veces para encontrar contactos, se vas a unha aldea, e digo, non, para vir na taberna aquela, pregúntalle, dille que vas do tío como do Morraso, aquel peludo e tal, e xa che vai informar e tal. Tens que ter contacto deste señor porque é un dos grandes... Non son nadie. Sí, hombre, porque é director de cine. Vale, sacar os exteriores é xuduche. Acabo de encontrar agora que Cuerda cando fixo o Bosque Animado, a ubicación era aí abaixo en Entre Ríos. Entre Ríos era o sitio, non? Impresionante. Hai un castaño, conoces o sitio? Non. Eu calculo que debe de pasar 2500 anos. E os castallos normalmente están feridos. Te vas a en Ríos, onde fan ali a festa, non? Entre Ríos. Pero non hai nadie. Non, Entre Ríos. O castaño é algo impresionante, é unha cousa, pero de verdade que non. Non nos lo das abrazado, fan falta 3 homas para abrazalos. Mais. 6 ou 7. É que están actuando en Ríos este ano para donde o povo de Rubén Ríos e non dabas abrazado. Fíjate, nunha pola do castaño esta rapazo. Fíjate, nunha pola do castaño. Mira, de pé arriba do castaño. Que bonito. E non é un, non é un. Non conocía. É algo realmente, e ademais que faz destas puestas en escena espectacular. Sí, porque eu me estive en varios sitios, non? Entonces, usas uns efectos especiales, bueno, digo, isto
un día da mañana como hoxe de niebla, aí unha escenografía destas que fastira aí de home potente, de categoría. Bueno, xa non roubamos máis tempo. Vamos despedirnos porque isto vai en directo. Sacamos unha foto despois, nos sacamos aí unha foto dos catro. Inmortalizámonos. Claro. Sí, Veña. sacamos un selfie. Vale. Vale, graciño.